A SD Chantada gañou os 3 primeiros puntos da Liga na súa visita ao campo do Arzúa, despois da derrota da primeira xornada na que se escapou a vitoria despois de ir con 2 goles de vantaxe. O equipo fixo bo partido como visitantes e empuxáronse ao plantel do ex técnico da SD, Javier Montoto. A verdade é que acudíamos a Arzúa con certas dúbidas, sabendo que o equipo nas últimas tempadas fora da casa non estaba sendo o forte que debería para sumar un importante número de puntos, pero bueno, a verdade é que en liñas xerais contento co xogo que se viu, coa actitude, co desplegue que fixeron os rapaces ao longo de todo o encontro, pero bueno, tamén é salientable e importante comentar que ao igual que no primeiro partido de Liga, neste segundo tempo, pois durante un certo momento perdemos o fío do encontro e o Arzúa pasou a dominar, e o certo que o gol deles chegou nos minutos finais, pero tiveron algunha outra ocasión que nos había igual privado de haber sumado os 3 puntos ou incluso ter algunha opción máis no encontro, pero o certo é que a liña defensiva e o grupo en xeral fixo un gran traballo nese aspecto e fomos capaces de manter os 2 goles que habíamos conseguido, non? E nese caso o Arzúa foi incapaz de neutralizar esa diferencia. A SD púxose con 2 goles por diante como a fixera xa contra a Residencia no Sangoñedo, pero neste caso os de Óscar mantiveron a concentración ata o final e non deixaron que se lle escapase o control do partido. Curiosamente, os 2 goles, igual que aconteceu outro día, se produciron de maneira casi inmediata e moi pronto, non? En algún caso soen ser un hándicap ou un problema da que poida ser incrible para o Chantada, dado que vernos cunha diferencia tan importante no marcador fai que en algún momento nos relaxemos algo e iso aproveita ao contrario, tal e como aconteceu o día da Residencia, para non só empatar o partido, senón levarse o encontro. Conseguimos o primeiro gol aos primeiros 15 segundos, xa na xogada de saque de centro, 6 minutos despois chegou un segundo. A partir de aí, e logo da experiencia do primeiro partido, non? O que está que serviu para algo, todos estábamos realmente concienciados de que non podía acontecer o do fin de semana anterior.